imprescindible, que consiste simplemente en decir que o goberno se aparte da señora Candia, que dixese iso, despois de todo acontecido neste mandato, un mandato inédito, dende logo, fixo que esta frase se convertese no chiste de calquera persona nesta cidade. Entón, cal é a razón? A razón queda perfectamente analizada nestes primeiros minutos da intervención. E non creo que haxa unha soa persoa nesta cidade que lle quede algún tipo de dúbida. Incluso os que están a favor deféndenan, pero saben cal é a razón. Pasando a outra cousa, Lugo, ese lugar onde históricamente se chegaban os acordos dándose a man, porque a palabra sempre foi o que máis vale dunha persoa. E unha persoa sen palabra aquí sempre foi un ninguén. E así se construíu esta cidade. De aí que ninguén entenda nin respeta a traición, nin a quen mercadea con traidores. Porque iso aquí sempre tivo un nome. Esas persoas eran coñecidos como os trapalleiros. Porque non hai nada peor nunha persoa que traicionar a súa palabra ou mercadear con quen traiciona a súa palabra. Esas persoas, esas trapalleiras, como aquí sempre se definiu, quedaban fora de toda a reputación por sempre. E usando exclusivamente os termos históricos lucenses, poderíamos chamar a este novo bigoberno que aspira a conformarse como Pacto das Trapalleiras. E todo isto para crear un clima de crispación e inestabilidade que xamais se deu nesta cidade. Todo isto para tirar por terra traballo a cambio da ambición persoal. Todo isto porque deixa de importar a palabra, a responsabilidade polo interese xeral e pasa a ser prioritario o interese persoal. Lugo merece moito máis que o que estamos a ver. E tede en conta unha cousa, Lugo non esquece. E remato cunha cita que se lle alcumou a Miguel Unamuno no Paraninfo da Universidade de Salamanca o 12 de outubro de 1936 ante Carmen Polo e Millán Astráiz, o día que o fundador da Legión berrou a sonada consigna de "muera la inteligencia". Foi a raíz dunha frase que define perfectamente o que vai pasar hoxe. Venceredes, pero non convenceredes. Continúa co seguinte turno de intervención a voceira do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia, dona Ana María González Abelleira. Moitas grazas, bo día a todas e todos os veciños e veciñas de Lugo. Pois hoxe, xa se di, estamos ante a culminación dunha farsa promovida polas ansias de poder nun pacto que deforma a esencia mesma da democracia. Un asalto á vontade soberana da veciñanza de Lugo, fraguado dende o primeiro minuto na oscuridade dos despachos e cimentado na traición dos principios éticos fundamentais. O que hoxe se executa aquí non é política de altura, é a trama de intereses que despreza a decencia para converter esta alcaldía nun botín partidista. Esta moción de censura non ven motivada por a necesidade social nin dun bloqueo de xestión. Nace dunha estrategia de desgaste calculada polo Partido Popular ao frente a señora Candia, baseada na venda dun relato inventado de parálise e inestabilidade contra un goberno lexítimo e eficaz. Artimañas que a propia señora Candia recoñeceu públicamente, trapicheando coa señora Reigosa dende incluso antes da adquisición formal da súa acta. Mentras este goberno traballaba a cotío por Lugo, o PP conspiraba nos corredores, tecendo redes para valerse de calquera conselleiro ou conselleira que escollera romper o seu compromiso cos electores e electoras. Pero se cabe máis vergoña é que a maniobra do Partido Popular hasta infrinxe os seus propios estatutos, a súa Biblia, con unha falta moi grave que pode levar ata a expulsión do partido. Señores e señoras concelleiras do Partido Popular, con que autoridade moral van ollar á cidadanía se incumpren o seu propio código ético? Que respeto lles van ter as leis que nos rixen como sociedade? Que en hoxe asinades esta moción convértese sempre en cómplice dunha fraude democrática, que a súa propia normativa castiga taxativamente. Vostedes
van máis alá de todo eso e premian a tránsfuga, o transfugismo, incluíndoa, como prometeu o presidente, nas vindeiras listas electorais do Partido Popular. E iso non lle é política, é unha transacción. Tránsfuga a cambio de sabe quen que prebendas. Este grupo exixe dignidade. Nós non entendemos o poder como un fin, senón como unha ferramenta de servicio público que mellora a vida da veciñanza. E durante os últimos 27 anos de goberno progresista, Lugo liderou unha auténtica e imborrable transformación urbana, rural e social. E vostedes van liderar a traición por sempre. E hoxe remata a responsabilidade dun goberno que alza a cabeza, coa conciencia tranquila e co orgullo inmenso de ter servido a nosa cidade, con lealdade e transparencia. O agradecemento máis sincero a quen de verdade fai que este Concello seña o que é. En primeiro lugar, ás persoas que depositaron a súa confianza en nós, a toda a poboación en xeral. Por suposto, tamén o funcionariado municipal. Grazas pola profesionalidade, o rigor, sendo ese motor invisible que permite que Lugo funcione día a día. E grazas tamén, como non, a todas as persoas que prestaron servicios a esta casa dende calquer ámbito, en especial os compañeiros e compañeiras de goberno, con quen compartimos esforzos, ilusións, pero tamén momentos difíciles, pero sempre co obxectivo moi claro, o obxectivo común de mellorar Lugo. E indispensablemente teño que ir rematando con un recordo cheo de afecto e gratitude para aqueles compañeiros e compañeiras que xa non están, pero que son aínda hoxe parte activa desta gran transformación de Lugo. O seu esforzo é a nosa pegada e, en conxunto, é o que hoxe nos permite decir que Lugo é mellor. Non hai máis honra que ser a voz da veciñanza para facer realidade as aspiracións colectivas. E seguiremos traballando pola dignidade, pola coherencia, polo futuro desta cidade que tanto amamos. Lugo e o tempo poñerán a cada quen no seu lugar. Teñan por seguro que cada paso dado, cada proxecto acadado, foi feito co corazón posto na veciñanza a que nos debemos e así seguirá sucedendo, quedando sempre a enteira disposición do Lugo das boas persoas. Continúa co seu turno de intervención o voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular, don Ramón Cabarcos. Bo día. Interveño en nome do meu grupo municipal coa vontade de explicar coa maior coherencia e honestidade posible a legitimidade, a necesidade e o senso desta moción de censura. A súa legitimidade nace de xeito sinxelo e suficiente da súa legalidade. A moción de censura é un instrumento para resolver situacións nas que se configura unha maioría alternativa de goberno. Iso é o que semella acontecer e, por tanto, corresponde empregala. Iso non é unha alteración do sistema democrático, senón parte do seu correcto funcionamento. E se este funcionamento resulta mellorable, só procede a catalo. E se cabe, modificalo despois, pero ningunha outra cousa. Esta moción precisa de 13 votos dos 25 que compoñemos esta institución. Tamén precisa de que non todos votemos ao candidato co que corremos aos comicios. Pero iso non é unha novidade, xa ten acontecido. Alo menos en 3 ocasións neste mandato e pleno. Foi o candidato, señor Arroxo, quen reiteradamente non tivo o voto de algún compañeiro da súa lista. Iso, e non foi só dun concelleiro. O que fixo foron 5 os que en 3 ocasións votaron por un candidato que, de acordo co seu criterio, crían máis axeitado que o seu propio candidato. E non foi un apoio pasivo. Fíxose asumindo coa mellor disposición responsabilidades de goberno. Hoxe tamén os 25 concelleiros votaremos en conciencia e con mellor vontade, a favor ou en contra da candidatura que hoxe se presenta. A súa necesidade sae da urxencia por mudar a deriva ideolóxica que lévanos a encadeados fracasos dende hai moito tempo. E iso non se pode acadar evitando decisións complexas, como esta, complexa, senón adoptándoas cando é preciso. E nós creemos que agora o é. Non falamos para aqueles que sintan hoxe decepción, tampouco para os que, con igual legitimidade, siltan ledicia, nin aos primeiros, nin aos segundos, imos convencer hoxe de outra cousa. Falamos para os cidadáns expectantes, que son a maioría, os que non se pronunciarán na rúa, nin hoxe nin mañá, senón que farán iso á vista dos nosos feitos.
Algúns destes cidadáns levan moitos anos vendo que chegaron grandes cantidades de diñeiro dende institucións europeas para seren empregadas coa mellor das intencións, pero con escaso tino, en proxectos con pouco ou con ningún valor engadido para a cidadanía. Non é necesario lembrar agora os moitos exemplos deste pouco tino. A intervención no estratégico barrio do Carme ia facelo rexurdir e hoxe aínda languidece. O proxecto multicolóxico quedouse nunha carísima escultura habitable sen apenas proveito. A muda do pavimento intramurallas foi un erro construtivo difícil de corrixir hoxe e un caos de mobilidade que urxe a ser ordenado. Terase que refacer a idea dunhas bañeiras de auga quente hoxe pechadas, reverter o dano causado por un carril bici sen usuarios ou dar solución ás rúas con obras cerradas e sen poderse rematar. E outros moitos nos que é moi difícil atopar proveito para Lugo. O derradeiro é esa promesa de mobilidade tan alonxada da realidade lucense. E nós pensamos coa mesma boa intención que non lle negamos aos que a idearon, que pode ser a hora de destinar recursos con outro criterio, alonxado dos idearios que agochan problemas reais e evidencian os inexistentes. Queremos que se chegou o inte de desear de solucionar problemas que non existen e resolver os que sí existen. O seu senso basea nesa necesidade de estabilidade institucional. Hoxe non existe unha maioría suficiente na corporación. Que se corresponde co actual goberno. A presentación e votación desta moción acredita que ocorre esa situación. Nun sistema representativo é preciso que exista esta correspondencia entre maioría política e goberno efectivo. Se iso se perde, xerase unha situación de debilidade e de incerteza na xestión ordinaria. Esta moción formúlase como unha resposta institucional a unha realidade política obxectiva, que é a dun goberno que hoxe non ten maioría. A nosa intención é que a partir deste intres a nosa candidatura recibe apoio maioritario do consistorio, que os nosos esforzos e o noso traballo fale por nós. Coidamos que esta moción, hoxe enchida de razón, e que esta razón crecerá co tempo, dende mañá mesmo hasta os vindeiros comicios, e máis alá, cando os nosos resultados nos procuren unha confianza suficiente para seguir gobernando. Todos estamos aquí coa idea de procurar unha vida mellor para os lucenses. Ningún só de nós está aquí motivado por un interese diferente a este. Esta convicción estendo a todos os funcionarios e o personal de servicio desta entidade municipal. Co voto que hoxe imita cada un de nós, se amosará esa vontade, segundo o mellor criterio de cada un de nós. Gracias. Ben, continuamos entón, dadas por finalizadas as intervencións, pola mesa de idade, vamos a someter a votación a moción de censura. O noso regulamento orgánico, no seu artigo 115, prevé a votación nominal. A votación nominal consistirá no chamamento por orde alfabético de cada un dos concelleiros e concelleiras desta corporación para que respondan se están a favor da moción de censura con un sí, se están en contra da moción de censura con un non ou se queren manifestar a súa abstención. Para elo, pregolles, por favor, que cando sexan nomeados se levanten, activen o micrófono, por favor, se levanten e manifiesten o sentido do seu voto. Entón, iniciamos a votación. O primeiro deles é don Antonio Ameijide Osorio. Sí. Sí. Don Rubén Arroxo Fernández. Non. Dona Iria Buide Pena. Non. Don Jorge Bustos Atanasio. No. Don Ramón Manuel Cabarcos Rodríguez. Sí. Dona María Elena Candia López. Sí. Dona María del Mar Carballas Piñeiro. Sí. Don Damián Carballo Méndez. Sí. Dona Silvia Colmenero Guzmán. Sí. Don Gustavo Enrique Díaz Rey. Sí. Don Miguel Fernández Méndez. Non. Dona Tereixa, Antía Ferreiro Tallón. Non.
Don Agustín Gallego Vigo. Sí. Dona María Aurora Aida Goás Castro. Sí. Dona Ana María González Abelleira. Non. Dona María Eugenia Iglesias Vargas. No. Dona María Cristina López Fernández. Non. Dona María de los Ángeles Novo Martínez. Non. Don Alexandre Penas Roibás. Non. Dona María Reigosa Castro. Sí. Don Mauricio Vitorio Repeto Morván. No. Dona Flora Rubinos Rois. Sí. Dona Cristina Sanz Arias. Sí. Don Gualdir Sinisterra Restrepo. No. Don Javier Vázquez Prado. Sí. Son 13 votos a favor. Bueno, declara a presidenta da mesa, segundo os cálculos efectuados, o seguinte resultado. Votos a favor da moción de censura 13, votos en contra 12, abstencións 0. A vista do resultado da votación, prospera, polo tanto, a moción de censura contra o alcalde don Miguel Fernández Méndez por 13 votos a favor e, polo tanto, queda proclamada a alcaldesa doña María Elena Candia López. Para a toma de posesión do seu cargo é necesario que neste mesmo acto xure ou prometa, conforme o que teña por convinte e segundo a fórmula legal establecida no Real Decreto 707/1979 de 5 de abril. A pregunta que lle vou a facer é a seguinte: xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcaldesa do excelentísimo Concello de Lugo, con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, xuro. Moi ben, seguidamente feito este xuramento, por parte da presidenta da Mesa de Idade, vaiselle facer entrega da insignia da corporación e do bastón de mando, pasando unha vez que o recolla a presidir esta sesión. Elena, por favor, venga para mí. Gracias. Aí que se ve o grupo ao fondo.
Bueno, pasas a presidir la sesión. Por favor, es que el pleno aún no ha terminado. Un segundillo. Puedes un segundo. El pleno aún no ha terminado. El pleno aún no ha terminado. El pleno aún no ha terminado. Sí, pero la alcaldesa nos da permiso, así que... Por favor, Elena. Continuamos ca sesión, sí. Pasa a presidir a sesión a alcaldesa doña María Elena Candia López. Prego que cada un ocupe os seus escaños. Moi bo día a todos e todas. Diríxome agora a vostedes como alcaldesa do Concello de Lugo despois de acadar os 13 votos que garanten a maioría absoluta. E, por suposto, o meu agradecemento aos compañeiros e ás compañeiras que o fixeron posible. Hoxe non é un día máis. Hoxe é un día deses que quedará na miña memoria. Como sempre, quedaron todos aqueles nos que iniciaba unha nova responsabilidade. Iniciaba ou remataba, porque vendo a reacción do anterior goberno, eu tamén sufrín unha moción de censura na Deputación, recordaredes, moitos dos medios estabades ali, e a actitude, dende logo, foi totalmente distinta. Co paso do tempo, cada unha das responsabilidades que fun asumindo, con máis experiencia, pero coa mesma honestidade e co mesmo compromiso, e se cabe, con maior ilusión, por estar á altura das expectativas da confianza depositada. Díxeno na primeira intervención. Hai unha razón fundamental pola que hoxe estou aquí, porque ganamos claramente as eleccións nos comicios do 23. Pero, sobre todo, despois de moito traballo, despois de moito equipo e despois de moito proxecto. Chego cunha profunda convicción de que outro Lugo é posible, de creer que Lugo merece máis e, sobre todo, de non deixar nunca de intentalo. Agradecida, pero tamén moi consciente da responsabilidade que asumimos. Moi agradecida, especialmente neste contexto, por todas e cada unha das mensaxes de ánimo destes días. Confeso que non fun capaz de contestalas todavía todas. Agradecida por cada aperta, por cada consello. E agradecida tamén que hoxe quixeran, non foi posible, que me acompañaran tanto meu pai como meu padriño, que ademais de darme a vida, pois deronme o apellido. Agardo que non lle afecte todo o que escoitou fora. Porque sabe, evidentemente confía en min, deronme os valores e as ensinanzas dunha familia moi humilde, pero profundamente honesta. Nunca trapichei, nin trapicheo, nin trapicharei. Educáronme na creencia de que o esforzo e o respeto e a responsabilidade é a única maneira de avanzar. Unha familia que me recorda sempre de onde veño e que me acompañou
tamén sempre nesta pasión pola política e polo servicio público. Despois desta mínima referencia persoal, e despois de defender absolutamente a legalidade do que acabamos de facer e tamén a honestidade, remato de falar de min. Isto hoxe non vai de min, isto vai de Lugo. Desa cidade e das súas xentes que me acolleron, porque Lugo é unha cidade que nunca pregunta onde naciche. É profundamente acolledora, que me falou, que me ensinou, e que estando ao seu carón me deu forza para liderar o que hoxe comeza. A miña maneira de traballar estando ao lado da xente, con humildade, con proximidade, con empatía e gobernando para todos, tamén para os que hoxe están enfadados. Lugo necesítanos a todos. Lugo necesita unión, traballo e respeto. E iso é o que vai a definir o noso goberno. Sen rencor, efectivamente, porque todo o que se leva vertido sobre a miña persoa e a dos meus compañeiros nos últimos tempos, a verdade é que facer un enorme exercicio de non rencor, pero non son rencorosa. Pensamos en positivo, tendemos a man, como fixemos sempre dende a oposición. Leales en todos e cada un dos momentos difíciles. Recordaredes que recentemente aínda fixo ese agradecemento á familia de Paula Alvarellos, en paz descanse. Como sabedes, unha das miñas pasións é a lectura. Recentemente remataba un libro que decía que na oposición importa o que dis e no goberno importa o que faz. É así. Por iso hoxe quero anunciar o que imos facer. Son unha municipalista convencida, unha constitucionalista convencida, que respeto a todos, tamén aos que non opinan como a min. Creo que a administración máis próxima aos cidadáns é a que mellor coñece as súas necesidades. E por iso, estando máis preto, é tamén a que mellor lles pode dar solucións. O día que rexistramos esta moción de censura, presentamos un plan de acción de 50 medidas para Lugo. Sabemos que un ano é moito ou pouco, según como se interprete, pero en todo caso suficiente para deixar unha fonda pegada. E traballaremos para revalidar esa confianza. Queremos que Lugo recupere o orgullo da cidade. Queremos un Lugo que poña as persoas no centro, con unha acción de goberno de marcado carácter social, destinando recursos a quen máis o necesita, apoiando as entidades con proxectos coñecidos. Vou citar unhas poucas, e sabemos todos que hai moitas máis, pero os delas xa están en riba da nosa mesa. A Lume, a Dace, a Lucén, a Falo, Capaces, e todas as que chamen a nosa porta, porque sabemos que é aí en donde deben estar os nosos esforzos, sendo áxiles nas asignaturas dos seus convenios e sensibles ás necesidades que teñan ou que poidan chegar a ter. Queremos avanzar na diminución da lista de espera no servizo de axuda no fogar. Os nosos maiores, a xeración a que lle debemos todo. Tamén teñen que estar no centro das nosas políticas e non só cando teñan unha necesidade estrictamente asistencial. Por iso, impulsaremos o Consello do Maior. Esa demanda a que lle demos a nosa palabra e que cumpliremos. Poden aportar moitísimo á nosa cidade. Queremos reforzar os servicios de conciliación necesarios para que a igualdade, un reto de todos, sexa efectiva e real. Queremos coidar tamén dos novos lucenses, os que veñen de máis lonxe a traballar e construir o seu proxecto de vida aquí, con asistencia profesional e traballando codo con codo cos colexios profesionais, para que teñan unha atención áxil pero tamén rigurosa. Aprobaremos un plan municipal de saúde mental. Estaba xa no noso programa, entendemos que tamén é necesario. Queremos reforzar as plantillas dos profesionais que nos coidan. Comprometínme persoalmente con eles e farémolo ben. A seguridade ten que ser unha prioridade da nosa cidade, e será. A mobilidade, sen dúbida, foi unha das razóns polas que demos este paso. O plan de mobilidade recentemente aprobado non ten apoio no noso proxecto. Creemos que está mal deseñado, que provocaría daños irreparables e que cuadriplicar eses kilómetros de carril bici nos itinerarios deseñados a curto, medio e longo prazo é malo para a cidade. Modificarémolo, así como reforzaremos a dotación de prazas de aparcamento tan necesarias. Melloraremos o transporte público que presenta carencias importantes, recoñecidas expresamente nos propios documentos do anterior goberno.
E poñerémonos realmente na senda política como reto real a eliminación dos tapóns urbanísticos tantas veces prometidos e que pouco se avanzou. Hai que recuperar o entendemento e a colaboración e cooperación con outras administracións. Díxeno e digo, e Lugo necesitas a todas e necesita que esa colaboración e cooperación dentro do Consenso sexa efectiva. Comprometémonos a asinar de xeito inmediato o convenio para dotar de abastecemento e saneamento a parroquia de Esperante. Levamos loitando moito para que conte con fondos. Toca executalos. A zona rural merece servizos e merece dinamización. O verán pasado presentamos o noso proxecto da praia fluvial. Fixémolo pública a ubicación. E agora, con responsabilidade de goberno, temos que avanzar para que se converta nunha realidade. Tamén tramitaremos de xeito urxente a cesión dos terreos do Sagrado Corazón para poder construir o centro de saúde tan necesario que tamén conta con financiamento dende hai anos, que, ademais, esta intervención permitirá mellorar os problemas de accesibilidade que teñen varios dos edificios do barrio. Agardo que en breve comecen as obras de Serra de Meira, polas que tanto loitamos para que se desbloquease ese proxecto de Plan Paradai. Primeiro, para que se executara esa intervención que aminoraba o risco de inundacións en Serra de Meira e agora toca avanzar na estrada das Gándaras. Queremos recuperar un San Froilán para todos. E queremos tamén, coordinando e ca directiva da protectora de animais, empezar as obras de renovación das actuais instalacións inmediatamente. Unha anécdota. No ano 2015, sendo presidenta da Diputación, tramitei a cesión da parcela lindeira para o uso e desfrute dos nosos animais. Será agora unha verdadeira honra que 10 anos despois poida seguir contribuindo en avanzar e mellorar as instalacións. Unha cidade tamén se define por como coida os seus animais. Hai que mellorar o estado e incrementar de zonas verdes. Denunciábamos fai pouco o estado do Parque Mar Costela, aínda que o Goberno non opinaba o mesmo, pero non sí, así como a mellora de parques infantís ou o estado de firmes de rúas moi deterioradas, que ainda hoxe escoitábamos que tampouco era así. Cumprindo as instruccións de Europa, evidentemente, eliminaremos os tramos de carril bici infrautilizados, abandonados e sen sentido, e rediseñaremos en outras zonas en onde poidan ter algún uso. Dende mañá traballaremos na solución técnica para garantir a seguridade nas zonas de baixas emisións. Sí, preocúpanos cada lucense que se cae nas obras do centro. Temos a obriga de poñer a funcionar as mal chamadas caldas de xeito útil para a cidade. A dinamización económica é o noso reto, por iso crearemos a Oficina Económica de Lugo e activaremos a Mesa do Comercio Local. A marca Lugo Cidade Universitaria ten que ser un signo de identidade e conveniar con eles para aproveitar ese talento. Asinaremos de maneira inmediata o convenio que redactou a FEGAN para permitir que as instalacións deportivas da Consellería de Educación poidan convertirse en instalacións municipais con seguridade despois do horario lectivo. E queremos que o pabillón da OGE teña unha vida e un papel de revitalización do noso centro. E, por suposto, cumpliremos co plan de rehabilitación e dinamización da zona norte. Todo iso farémolo, empecé a miña intervención, e remato esta, coidando os nosos empregados municipais. Con eles tamén asumimos moitos compromisos, os que lles adianto que serán os primeiros en ser convocados mañá mesmo. O Comité de Empresa e a Xunta de Persoal para poñer a súa disposición e traballar dende o primeiro día na atención ás súas demandas. Son algunhas das cousas que faremos, porque estamos cheos de ilusión e de ganas. E farémolo dende a cercanía. Queremos que un día a semana, literalmente, as portas deste concello esteñan abertas para todo aquel veciño que queira chegarse xunto a nós. Iremos facendo paso a paso e contando absolutamente con transparencia todas as nosas decisións, gobernando para todos, con cada decisión explicada, con cada paso visible e coa convicción de que Lugo merece un goberno que escoite, que cumpra, que traballe cada día pensando únicamente na cidade en todos os lucenses. Desde hoxe abrimos unha nova etapa, un tempo de diálogo, de xestión e de compromiso. É un tempo para seguir poñendo a Lugo por diante de todo. Como decía antes,
Na oposición importa o que dis e no goberno importa o que faz. E quero precisamente que sexa o que facemos a nosa acción de goberno o que fale de nós e que fale de xeito responsable, traballadora, seria e comprometida. E unha última reflexión. A todos aqueles que nos levan apoiado moitísimos anos e que permitían que ganásemos as eleccións, hoxe sei que é un día histórico. A todos eles pido, por suposto, pois a maior da humildade, o exercicio responsable de cada unha das manifestacións públicas e o traballo que, como veu facendo hasta ahora, que agora evidentemente lucirá máis porque temos a posibilidade de gobernar. E os que, por algunha razón, non comparten a nosa decisión, tamén lles pido unha oportunidade. A nosa acción de goberno intentará convencer de que efectivamente teñen razóns para creer en nós. E como decía o compañeiro Cabarcos, os que están expectantes, pois tamén lle pediremos a confianza. E será os feitos os que, sen dúbida, intentarán convencer de que este equipo honesto e traballador solo deu este paso para construir un Lugo mellor. Moitas gracias a todos. E tócame levantar a sesión. Moitas gracias.